O exilio é unha cousa penosa, aínda que no noso caso pódese dicir que é unha pena gloriosa. Porque se vivimos aquí é por ter loitado por un ideal. Aínda que nos derrotaran, pois mantivémonos firmes ata o fin, non? Rumorosos na costa verdecente, o raio transparente do plácido luar. Uruapan. Tras dos outeiros xurdeu o Paricutín, pra que os gringos barulleiros poidan vir matalo esplín. En tecnicolor un romance, pé do mexicán volcano, que pro turismo dar chance aínda bota fume este ano. A ver, yo te soy más gallego que cualquiera, eh. Más caray, hablar con los paisanos. No en mis días, yo te soy un hombre fino, non te soy ordinario, ou falabas con calquera señorote, barba, facheda, calva cintilante, orgullo do case do seu pobo. E así explicábase. Hombre, el dulce dialecto de Galicia está bien para hacer bonitos versos, pero querer emplearlo a todo pasto es utópico y necio. Utópico y necio. Utópico y necio. Galicia é infinda, bela estrada de ensoños, con macadam de estrelas, a Vía Láctea é camiño que leva a Compostela.